trasladamos o estudo hasta este 10º desfile de Jorge de Álvarez. Moi bons días, Jorge. Hola, boas tardes. Boas tardes, eso. Se estou acostumbrada a decir bos días sempre nas entrevistas. Bueno, como estás vivindo estos momentos previos? Faltaba escasa media hora para... Un pouco estresado, porque ahora vamos a empezar xa con... Bueno, estamos cos ensaios, vamos a empezar a vestir, entonces pues un pouco después. E como é o proceso xa de vestir? Como sueles organizar? Vai todo organizado por unha ficha que teño que colgar agora, co vestuario que leva cada unha. Ahora, máis que nada, os modelos xa saben o que van a levar, entonces, por máis ou menos. Canto tempo máis ou menos che leva a preparar cada desfile? Foi bastante tempo. A verdade que pouco, porque foi así como precipitado. Yo creo que en 2 meses ou así, nin eso. E por que foi un pouquiño así precipitado? Porque era para non facelo, pero como cumplí os 10 anos ca peluquería no mundo da moda, pues dixo, pues vamos a facer algo. E levas tamén 10 anos co desfile, sí. Entonces é como igual un pouco especial. Un pouco, sí, por eso quería facelo. Pono que ven igual xa empezas que ven, normalmente fago cada 2, pono que ven non faría e por siguiente, por xa subiría, pero igual non. Xa estou moi cansado de tanto traballo. De feito, estás tendo éxito no mundo da moda, por exemplo, vestiche este ano tamén a representantes de Eurovisión, sí. Nebulosa. Como estás tomando tamén esa parte? Pois ben, a verdade. O sea, é que ao final hai días que he visto a xente que igual non conozco tanto e outras veces que igual levas a sorpresa de vestir cosa Nebulosa ou tal. Entonces, en general, cada vez que he visto a alguén, pues tomo ben. Sí, por exemplo, tamén tan Xugueiras nese Benidorm Fest, sí. Tamén fora un conxunto teu. Tamén, sí. Ao fin e ao cabo, pues, foi como un propulsor máis hacia a miña carreira. Estos 10 anos, como os valoras? Como os vas valorando, tanto no tema da peluquería como no tema do mundo da moda? Valoros de valoración, ben, estresado que me acaba ca salud, pero ben. E estos 10 anos, como estás vendo a xente de Viana? Porque, por exemplo, son modelos de Viana. Son modelos de Viana, do Barco, de Berín, un pouco de toda a contorna de Ourense. Entón, pues bueno, intento mover tamén un pouco, sabes, a xente de aquí, ao final, pues... Como recordas ese primeiro desfile aquí en Viana? Pois con pouca xente, moi nervioso. Agora xa se foi dar maus. Poderíanos enseñar un pouquiño que vamos ver? Bueno, vamos ver piezas máis plateadas, que non é tan normal en min. Sí, de feito, non sueles tirar a este tipo de colores. No, de hecho xa é da propia colección, solo que son piezas que xa fixen o ano pasado e acabei agora de rematar a colección. E por que ese color plateado agora? Pois non sei, porque sempre meto negro dorado e quería tamén romper un pouco con outro color, diríamos plateado, ao fin e ao cabo. Moito non veredes aí, pero bueno, ao ser todo en negro prácticamente. E tamén vemos aí unhos toques blancos. Sí, estos son coleccións antiguas, que son as que vou sacar en plan para decir, pois eso, que levo 10 anos traballando, pois non son 10 coleccións, son 5, que son das millores que fixen. Son 2 piezas de cada colección, para enseñar un pouco o que fixen ao largo desta trayectoria. Entón, pois hai un pouco de color aquí, a verdade. Por que ese negro e dorado? Por que te impulsache? O negro sempre me gustou bastante, é un color que estiliza, un color que é elegante e, bueno, a mí gusta o negro. Esos toques... Pois sempre me gustou moito o mundo barroco, a ornamentación, entonces ao fin e ao cabo está sempre en tonos dorados, sobre todo, plateados moi pouco, pero bueno, é o que máis me... Tamén vemos por aquí outro tipo de vestiarios. Esta é de Pizpireta, e esta é unha colección de batas que vamos ver hoxe de novia, tamén. E axudache ti nesta colección de Pizpireta? Non, a de Pizpireta é cousa deles. Esa cousa... Son as miradas especiales, despois temos a colección de joyas por aquí de Pato Folleros, que son de Berín. E bueno, ahora mismo aí vende o que son as fotos dos modelos, pero non vende só sí o que son as joyas que van levar. E como iniciache tú no mundo da moda? Pois foi por hobby, empecé facendo disfraces e acabei agora facendo diseños. Empecé pouco a pouco, indo a clases de costura sin estudiar nada. E aí despois xa comenzache, porque tú empezache todo en peluquería. Sí. E os modelos que vamos a ver e as modelos que vamos a ver agora a continuación tamén están peinadas por ti. Sí. Por que levan sempre esos brillos na cabeza? É algo moi característico tamén. Eu creo que característico sí que é, porque sempre poño así algún toque brillo ou algo, porque me gusta, pode ser ben, o todo brillante, todo plateado, dorado.
Entonces, pues siempre quero darlle ese toque máis festivo, sobre todo para un desfile. Igual para unha boda, pues non é tan apropiado, igual lle metes outra historia, pero para que é un desfile, pues para que chame un pouco máis a atención. Por que fas aquí o desfile? O sea, eu sei que eres de Viana, criacheste aquí. Por eso, pero tamén con xente de aquí é como que sempre intentas tirar pola contorna moito en referencia. Hai que tirar polo rural, que o da ciudad pues, está xa moi visto. Eu, por exemplo, no rural non está tan visto ver un desfile de moda, aí contados, entonces sempre tirar máis polo rural e axudas que ao final é onde vives e onde traballas. E que é o próximo que igual pode haber na túa carreira? O próximo son as miñas vacaciones, que necesito xa descansar, pero bueno, eu creo que pouco a pouco van ir salindo cousas. De momento non podo dicir nada, pero bueno, pouco a pouco. Pois non sei se queres engadir algo máis á entrevista, Jorge. Nada máis, vou a seguir traballando que me queda bastante.